Castro, márcase en las actividades normais que esta asociación vén desenrolando ao cabo do ano, a pro da defensa e da difusión da cultura en todos os aspectos da cultura deste país. A ver, cultura tantas veces vilipendiada, maltratada e ignorada. Nesta ocasión, convócanos a presentación de o volumen primeiro de obras escollidas do noso querido camarada Bautista Álvarez, do cual esta asociación cultural está moi agradecida. Tamén acompáñanos, fará a presentación Cipriano, tamén moi agradecido, non? Cipriano Jiménez. Así que, sin máis, porque o importante é escoitar a eles dous, os deixo con Cipriano e Bautista, Bautista e Cipriano, e gracias outra vez de novo por estar aquí. Boas tardes a todas e a todos. Boa tarde, Bautista Álvarez. O libro que se presenta na nota inicial define a Bautista como militante firme e consecuente cos principios fundacionais do nacionalismo galego contemporáneo, non por casualidade herdeiros do ideario das Irmandades da Fala e do nacionalismo do Partido Galeguista de preguerra, actualizados, claro está, e acomodados aos requerimentos e necesidades do tempo presente. Bautista Álvarez foi homenaxeado o pasado día 2 de marzo deste ano 2013 e no acto da homenaxe se distribueu o seu libro. Nunha entrevista que lle fixeron días antes e relatada por Xavier Pérez Iglesias, respondía Bautista: eu non merezo homenaxe de ningunha clase porque a miña loita polo nacionalismo non é un sacrificio, senón unha vocación. No ano 2004 constitúese a fundación que leva o seu nome, Fundación Bautista Álvarez. En xaneiro de 2005 esta fundación publica Bautista Álvarez, 40 anos da UPG, 40 preguntas, de Pilar García Negra. Nesta publicación, a modo de entrevista, Pilar pregúntalle a Bautista: alí no seminario inteirácheste de que tivemos un estatuto no 1936. Cóntanos como te impactou esta noticia. Bautista responde: intereime despois de ter chegado de maneira casi intuitiva á conciencia nacionalista. Había algo que non me cadraba. Os textos oficiais definían o idioma como a forma de falar dunha nación, pero nós os galegos falábamos de xeito diferente da nación que nos tiñan asignado. A contradición resolvían os textos oficiais rebaixando a condición de dialectos todo o que non fose castelán. Pero o problema o clarexaba Díaz Plaja no seu libro Historia del idioma español. En España, ademais do castelán, tamén se falaban os idiomas galego, vasco e catalán. Esta noticia levou a Bautista á conclusión de que se o idioma é a forma de falar dunha nación, Galiza, con idioma propio, por forza tiña que ser unha nación. Por iso foime de gran sorpresa e satisfacción atopar un editorial da revista do Centro Galego de Bos Aires referido ao aniversario do plebiscito do Estatuto do 36, acorde co carácter nacional do noso país. Alternativa política, dicía o editorial, defendida por persoas tan relevantes como Castelao, Otero Pedrayo ou Alexandre Bóveda. Noutros lances da entrevista, Bautista Álvarez, ao preguntarlle que outros motivos o levaron a teres conciencia da Galiza e a te faceres nacionalista, responde: descubrín Galiza como nación a través do idioma. Supoño que esta é a porta pola que entrou a inmensa maioría da conciencia nacionalista. Un comisario de Sarria, cando estaba detido, espetoulle que pola defensa do idioma comenzaban todos os activistas. Curiosamente, hoxe no Faro de Vigo sai un suplemento dedicado Os 150 anos de Cantares Gallegos, que, como ben sabedes, foi editado por Xoán Compañel moi preto de onde estamos, ano 1863, no que Murguía, como líder intelectual, xa tiña publicado La primera luz na mesma editorial 4 anos antes, en 1859. Dicía Murguía: "Amad vuestro lenguaje en el que hablamos todavía. El pueblo que olvida y escarnece su idioma, ese pueblo le dice al resto del mundo que perdió su dignidad". Murguía, ano 1859. Debo dicir que cando un está distante dos problemas ten que buscar información e referencias. Nunca optei por adhesión a persoas, aínda que fosen amigas ou cas que máis me relacionaba, si as súas opinións non me resultaban coherentes ou convincentes. Pasados máis de 38 anos, a historia de uns e outros todas e todos a sabedes. Bautista é dos que efectivamente siguiu firme e consecuente co nacionalismo. Outros deron e aínda continúan dando bandazos, iso sí, sempre apoiados fundamentalmente polas adhesións persoais que nunca acabarei ben de entender, que aínda hoxe continúan, e, por suposto, aceptando tranquilamente os apoios determinantes dos medios de comunicación. A nivel de medio de comunicación, para un lector, no meu caso adicto á prensa diaria, é fácil observar a súa falta de obxectividade. Nunha ocasión escoiteille dicir a Montalbán dirixíndose a un periodista: "Non me interesa tanto o que vai dicir, senón para que medio traballa". Os medios non son independentes, obedecen aos seus donos e a quen os financian. Saben perfectamente a onde apuntar e as forzas ás que teñen que atacar, que non son outras que as forzas nacionalistas. Por qué? A resposta é ben fácil. Porque o nacionalismo é a única forza capaz de vertebrar Galiza. Eso sábeno ben, moi ben. Do ano 77 ao ano 2008, Bautista Álvarez foi presidente da UPG. Participou na fundación do Bloque Nacionalista Galego, sendo membro da súa comisión permanente desde 1982 ata 2002. Nas primeiras eleccións ao Parlamento Galego en outubro de 1981 sai electo diputado da coalición do Bloque Nacional Popular Galego ANPG e UPG conxuntamente co Partido Socialista Galego pola Coruña. En 1982 o Parlamento desposúe ilegalmente dos seus dereitos parlamentares a el propio, a Lois Diéguez e a Claudio López Garrido. Volve a ser diputado do BNG por Pontevedra na terceira, cuarta, quinta e sexta legislaturas. En 2006, Bautista Álvarez recibe o primeiro premio Manuel Varía á Dignidade Nacional. Pero hoxe o que nos interesa é falar deste libro Obras Escollidas, no seu primeiro volume de Bautista Álvarez. Os seus 39 artigos teñen esa limpeza, ironía e mestría duns textos políticos, brillantes, analíticos, firmes e valentes, nos que Bautista nos ofrece as súas análisis sobre Galiza, sen medo, e as súas opinións e posicións sen verse coartado pola polémica ou polo debate que outros temen. A súa lectura nos mostra a traxectoria dunha persoa indiscutiblemente de pensamento e acción política nacionalista, unha formación humanística que se apoia na cultura clásica e literario-filosófica. A denominación de obras escollidas tratan de evitar deixar fóra algún texto disperso ou malo de atopar. Artigos publicados desde 2005 ata setembre de 2012, como primeiro volume. A procedencia xeral é a revista Terra e Tempo e máis o digital do mesmo nome. O fío conductor ou denominador común dos artigos non podía ser outro que a cuestión nacional, o dereito de autodeterminación, a lingua, a identidade, a práctica política, o territorio, a soberanía, a contaminación da democracia, a descomposición do Estado, Europa, os arribistas e cus de mal asento, autonomías, eleccións, en fin. Son moitos os temas que Bautista debulla nestos 39 artigos que aparecen no libro, cunha entrega incansable, un compromiso permanente a través dunha xenerosa dedicación a unha arela, a da emancipación social e nacional do noso pobo. Un proxecto político artillado arredor do nacionalismo. A forza inmensa do seu discurso é o facto de que sucesivas camadas de militancia nacionalista o teñan por referencia a través da súa exemplaridade e coherencia. Curiosamente, fai apenas uns meses acaba de saír a través de internet a presentación do colectivo Wilson, formado por 6 académicos cataláns, persoas de recoñecido prestixio e catedráticos nas mellores universidades do mundo. Eles mesmo falan de que poñen os seus coñecementos ao servizo dos cidadáns de Cataluña. As súas análisis, traballos, opinións e estudos difúndenos na súa páxina web, así como en Twitter e outros medios. Este colectivo Wilson non acepta axudas nin patrocinios de ningunha institución, nin pública nin privada. Toman o nome e inspíranse no presidente e Premio Nobel da Paz Woodrow Wilson, que morre no ano 1924, quen proclamou: "Convén respeto ás aspiracións nacionais. Hoxe en día os pobos semente poden ser dominados e gobernados co seu consentimento. A autodeterminación non é unha expresión calquera, é un principio imperativo da acción política que a partir de agora ningún estadista pode arriscar ou ignorar." O respeto ao exercicio da autodeterminación foi recollida na Carta Fundacional das Nacións Unidas e foi reafirmada en varias ocasións polo Tribunal Internacional de Xustiza. Entendemos que contribuír á súa defensa e á súa articulación pacífica e racional é unha tarefa irrenunciable neste momento. Moitas gracias ao compañeiro Cipriano, compañeiro amigo desde hai moitísimo tempo, como el acaba de afirmar na súa presentación, que prácticamente me aforra a min calquera tipo de exposición, por xa entrou no que constituye o contido deste libro que se acaba de publicar. De todas as maneiras, é dicir, aínda que os textos son bastante longos, eu centraría a miña intervención en tres aspectos fundamentais. Como dixo xa Cipriano Ximénez, estes artigos van desde o ano 2005 ata o ano 2012. No ano 2005 é precisamente cando eu deixei de ter unha representación institucional en nome do BNG. Me parece que a legislatura, a última na que eu estiven, rematou por o mes de maio ou o mes de marzo do ano 2005. A continuación, eu non tuve ningunha representación en nome da organización política na que estaba loitando e que sigo loitando. E ben, isto ten unha coincidencia importante porque a nivel tanto de Galicia como do Estado español se producen tres crisis desde o meu punto de vista. Eu rogaríavos que me perdoedes se teño algunha interpretación que poda resultar ferinte, eh? Por eso xa o di en a nota que os editores fixeron neste libro, que falo dunha maneira moi clara e non ando con tapuxos de ningunha clase. Durante esa época hai unha crisis económica, unha crisis da esquerda e unha crisis nacionalista. A crisis non só é dentro do Estado español a crisis da esquerda, senón en toda Europa. Aí, se nós queremos remontarnos a unha esquerda auténtica neste momento, temos que dirixirnos a Latinoamérica, onde os países están avanzando nunha liña que está abandonada xa precisamente no continente no que nós estamos vivindo neste momento. E a crisis económica, empezarei por ela, é unha crisis do sistema capitalista, algo, efectivamente, que eu explico desta maneira, non ando nin co modelo neoliberal. Decía un sindicalista non hai moito tempo Non sei que militancia política pode ter, descoñezo por completo, pero decíame que el observaba que neste momento había unha preocupación enorme por utilizar palabras que teñan un carácter marxista. Todos escapan dela, desas palabras que teñen unha connotación marxista. Por eso hoxe ninguén fala de capitalismo, senón que se fala de un modelo neoliberal. Hai que ter en conta de que existen modelos, existen sistemas e existe xestión do propio modelo. O modelo existente, o modelo económico que actualmente existe, son dous. O sistema capitalista ou de economía de mercado, según está establecido na Constitución española, e unha economía dirixida que é concordante co socialismo. Son os dous únicos sistemas. Dentro de cada un destes sistemas existen varios modelos e despois existe unha xestión deses modelos. Hai que ter en conta que todo problema do sistema repercute no modelo, pero non á inversa. Non todo problema dentro do modelo repercute no sistema. E despois existe unha xestión dun modelo determinado que en todo caso serán os gobernos. Pero hoxe a esquerda está falando de o modelo neoliberal. Pero as crisis económicas son do propio sistema capitalista e non dun dos modelos determinados como é o modelo neoliberal. Hai unha sincronía entre a oferta e a demanda e sabemos de que antes de instaurarse o modelo neoliberal nos anos 1970, pois resulta que xa houbera crisis importantísimas me parece que desde o ano 1850 a 1950 han 12, algunhas delas de verdadeiro carácter problemático, como foron as do ano 1883, me parece que foi, e sobre todo a gran depresión do ano 1929. Pois daquela non existía o modelo neoliberal que hoxe está en vigor, o sistema capitalista, exclusivamente, pero ben, existe unha sincronía entre a oferta e a demanda. Ben, nos anos 1920, me parece que foi, como, debido a esa sincronía entre a oferta e a demanda, resulta que había máis oferta de produtos que consumo deses produtos, por dúas razóns fundamentais: ou por insolvencia dentro do mercado para facerse con eses produtos, ou por inapetencia. A inapetencia, desde logo, fixeron, trataron de estimularla a través da propaganda. A propaganda introdúcese nos Estados Unidos nos anos 1920. E, en segundo lugar, a falta de unha clientela solvente, entón é cando se pon en vigor a venta a plazos. Pero iso foi o que acarreou a crisis do ano 1929. Por eso, cando falamos, non lle podemos achacar crisis económica, non lle podemos achacar pois a un goberno determinado como actualmente se fala. Pois dá a entender, nós, eu xa o digo nalgún artigo, de que nós non imos acabar co capitalismo nesta crise económica, pero podemos avanzar nun camiño que vaia nunha dirección distinta. Hai que facer pedagogía é dicirlle á xente cal é o motivo, esa sincronía que existe entre a oferta e a demanda, que é unha economía non planificada que é o produce as crisis. E son agora virán outras e volverán efectivamente a lanzarse outra vez de novo esa economía, pero non. Ben, e como se define a economía de oferta e a demanda? Claro, aquí está a clave. Eu vou utilizar aquí a definición que fai, me parece que foi o director do Banco Bilbao Vizcaya Argentaria, e que neste momento era el o presidente, e neste momento sigue ocupando un cargo importantísimo dentro de esa entidade financiera. É aquela que se rixe por lei de oferta e a demanda con exclusión por parte de ningunha intervención do Estado nin outro factor externo. Por lo tanto, a min me causa verdadeiramente sonroxo, non? E preocupación de que moitas veces desde a esquerda se este achacando ao estado das crisis económicas. Efectivamente a ten, precisamente porque son estados que responden a un sistema económico como é o sistema capitalista e, en segundo lugar,. pois naquelo que lle corresponde ao Estado, que hai unha mala dirección. Por exemplo, estes días se está falando, me parece, nos xornais de Galicia, de o plan E, que eu teño falado deles tamén. Mira, no meu concello resulta que construíron alí un parque infantil con tobogáns e todo, que eu nunca o vin utilizado, porque resulta que non hai rapaces xa neste momento. Ou en Leiro, donde existía unha piscina, resulta ao lado do río, por suposto, a xente non se mete nunha piscina se ten o río ao lado, porque son as aguas moito máis limpas, e entón construíron un parque, xa había outro, non, que ninguén utilizaba, de unha cancha pesa para fluito. Pois ben, eu como ia pasear por alí moitas veces, o único que utilizou esa cancha de fluito fun eu, porque daba voltas arredor, alí non apareceu ninguén, non. É dicir, que se fixeron tonterías dese tipo, non? Non é. Pero, xa digo, si efectivamente, ao que define unha economía de mercado é que se rixe pola lei da oferta e a demanda, pero que non hai ningunha intervención nin polo Estado nin por parte de outros factores externos. Entón, hai que achacar a esa economía, ou ese sistema económico é onde hai que atacar. Pero xa digo, a esquerda anda en varia neste momento. E entón, cal é a causa? Pois fala tamén de economía productiva. Eu vexo algúns, incluso, non, da nacionalista, non, de esquerda, nos consideramos de esquerda. Non, hai que volver a unha economía productiva. E digo eu, bueno, e entón, a General Motors en Estados Unidos, que resulta que tuvo que recibir unha subvención pública por parte da administración de Obama, de me parece que é 2.500 millóns de dólares ou 500 millóns de dólares, non, para que non se fose o tacho. Bueno, a economía de mercado, vamos a ver, é dicir, dentro do sistema capitalista, é dicir, o sistema neoliberal se puxo en vigor, vamos a ver se nos aclaramos, non hai que aclarar conceptos porque vexo que son necesarios, porque eu todas as predicacións que escoito por aí adiante quedo sin aclarar. E entonces procurei documentarme e procuro tamén que a xente aquí, e todos están escoitando, se queredes facer algunha pregunta, pois podemos aclararla, non? Pero é necesario aclarar moitos conceptos, non? É dicir, ven a crisis do ano 1929 e primeiramente aparece unha definición do neoliberalismo, da economía neoliberal, que utilizaron en primeiro lugar na Escola de Friburgo, en Alemania, para sair da crisis do ano 1929 e sobre todo coincidindo cos tempos da administración de Hitler, que tiña toda a súa economía centralizada. Veñen en todo caso aplicando a teoría de Keynes, non? A teoría xeneral, onde efectivamente dice, bueno, a lei, é dicir, laissez-faire, laissez-passer, non soluciona todos os problemas da economía. A economía ten uns problemas que non se pode solucionar sin unha pequena intervención do Estado. E entón é cando efectivamente Keynes trae unha serie de medidas, pero tampouco solucionaron o problema, porque o único que conseguiron foi unha depresión económica que había naqueles momentos e ao mesmo tempo unha inflación que se chama esta inflación. E no ano 1970 é cando efectivamente retorna esa economía neoliberal, que toda a economía que estaba en mans dos estados pasan á administración pública. Eso é o que é, non? E entón, cal é? Agora se está falando da burbulla financeira. Vamos a ver. Eu explicaría de unha maneira, supoño que vós teredes outro concepto e podemos explicar para que eu me entere tamén, non? Creo que se fala, no, eu teño escoitado, hai que volver a unha economía productiva. Automáticamente eu penso que a ocasión, é dicir, a causa, non, desta crise económica que se produce é debido a unha economía especulativa. A economía especulativa é aquela que se produce a través da banca principalmente. Se eu hoxe compro un solar en Vigo que resulta que sin engadirlle ningún valor, sin meterlle ningún valor engadido, procuro vendelo ao cabo de 20 anos por doble do que me custou, esa é unha economía especulativa. Pero non toda a economía especulativa é mala. Meu pai, cando eu era pequeno, me parece, e non sei se nacera aínda, había un monte que tiñamos alí e sementouno de piñeiros. E claro, esa é unha economía especulativa porque os frutos desas sementeiras, desa forestación, non iban verse dentro dun ano ou dous, senón que se vería ao largo. Ao largo que se viu foi un incendio que levou todos os piñeiros que había alí. Bueno, é dicir, que hai un risco aí. E hai outra economía especulativa que dixen antes ou a través da banca. Entón, vamos á economía productiva. E eu pregúntome, é que a General Motors, que se dedicaba a ter unha sala de festas ou que pasa? Non, oiga, fabricaba automóvil, é unha economía productiva. Na economía productiva, efectivamente, é aquí, por exemplo, a economía empeza pola burbulla financieira, a burbulla financieira. Vamos, se nós temos unha fábrica de automóviles, se deixamos de vender automóviles, automáticamente sobran obreiros. Se sube o stock de automóviles na fábrica, sobran obreiros. E entón teño que despedir a eses obreiros. Ao quedaren os obreiros sin traballo, pois resulta que tiñan mercado un piso hipotecado, o banco resulta que faise dono dese piso. Pero a quen lle vende despois? Aí está, é o círculo vicioso, é dicir, as fichas dominó que van caendo unhas sobre as outras. Ben, eso é o que hai que aclarar. Bueno, e hai unha crisis tamén da esquerda, por iso eu centro a maior parte dos meus artigos nestas tres crisis que nós estamos atravesando neste período histórico, que vai desde o ano 2005 ao ano 2012. Pois mira, a crisis empeza pola linguaxe. A linguaxe, citeivos antes o compañeiro sindicalista que estaba extrañado que, é dicir, aqueles persoas que incluso tuveran unha vinculación máis directa con a organización de carácter revolucionario, neste momento escapasen dunha linguaxe de carácter marxistas. Entón, efectivamente, se está modificando a linguaxe. Digo, por exemplo, en política de esquerda ou política sinistra, que me parece que é o primeiro artigo que aparece neste libro de obras escollidas. Desapareceu a palabra proletarios, hoxe se fala de traballadores. Eu, claro, digo, o traballador é un director dun banco. O señor Botín, que é presidente do Banco de Santander, me parece que ninguén lle podrá negar a condición de traballador. Hai, nunha época histórica, non capitalista, senón nun tempo do feudalismo, os donos dos feudos non eran traballadores, dedicábanse á caza ou a dividirse, ou a divertirse, efectivamente. Pero hoxe hai moitos directores de empresa, donos de empresa, que traballan máis tempo, inclusive, cos seus propios asalariados. Desapareceron termos como os de plusvalía, que para nós ten unha importancia. Efectivamente, aquí en Galicia, os obreiros entregan unha plusvalía ao patrón. Pero o noso país, como tal país, como país colonizado, como país dependente, entrega o excedente económico. O excedente económico que é apropiado por unha clase social externa á población galega, á formación social galega. Non hai moito, acordo meu, sendo presidente da Asociación Cultural de Vigo, naqueles tempos do franquismo, cando se daba algunha conferencia, houbo algún que neste momento, afortunadamente, xa abandonou a súa vinculación política, porque verdadeiramente nos levaba por mal camiño, que decía que o problema de Galicia era o mesmo, quitao o idioma, era o mesmo que o de Extremadura e o de Andalucía, países atrasados económicamente, pero que non se diferenciaban para nada de Galicia. Mentira, total mentira, porque o atraso económico de Extremadura ou de Andalucía non é debido a unha economía dependente de carácter colonial, senón á apropiación, é dicir, por os latifundistas do excedente económico. Pero ese excedente económico quedaba dentro do propio país. Pero nós, aínda na época nas postrimerías do feudalismo, cando a nobleza, que era a que tiña a propiedade das terras, é expatriada, se marcha faise cortesana, resulta que eles seguían cobrando daqui, cobrando, é dicir, os conventos de frailes. Mira, Evaristo Correa Calderón di nun momento de que é dicir, o florecimento do barroco aquí en Galicia produciuse porque os mosteiros que tiñan que mandar o excedente económico para Valencia ou para Burgos, resulta que levaban a cabo reformas para reter dentro do propio país ese excedente económico. Eso é importantísimo, que é un concepto moi pouco utilizado precisamente por o nacionalismo. cando debíamos de centrar aí todo o noso discurso político. E esqueceuse por completo a propiedade social, mentras a propiedade particular. Ninguén ataca neste momento, é por suposto a loita de clases. Bueno, perdonádeme, eu xa sei que destes temas non se pode falar, pero eu falo así de claramente. Sustituíse loita de clases por loita de xéneros. Efectivamente existe unha loita de xénero, non cabe ningunha, pero existe a loita de clases e non pode a loita de xénero suplantar e suprimir, relegar a loita de clases que sigue existindo. E veñen os movimentos alternativos. E digo, claro, estou citando, por exemplo, un ensaio de Samir Amin donde fala precisamente sobre ese problema, é dicir, por movimentos alternativos. Había o hipismo, non? Naqueles momentos en que ele escribiu o ensaio Los Ángeles, ou, por exemplo, cando escribiu El feminismo e loita de clases. Curiosamente, isto son libros compartidos na súa autoría por Isabel Aymar. Menos mal é para que non se poda botar a xente encima. Movimentos como a ONGs e a revolución cambiouse pola transformación. Está ben, a revolución é a transformación, pero todo se trata de suprimir termos marxistas. Entón, para nós, mire, que finalidade? O primeiro, é dicir, dentro dos principios do Bloque Nacionalista Galego, está crear conciencia nacionalista dentro da sociedade, crear conciencia nacionalista. E nós empregaremos as institucións sempre que sirvan para avanzar neste obxectivo que é precisamente a creación de conciencia, sempre que sirve para eso. Está subordinada a nosa presencia nas institucións, pero non só para o Bloque Nacionalista Galego, para os nacionalistas, é para todo o mundo. É dicir, a presidencia dos Estados Unidos, a CIA dos Estados Unidos, o Pentágono de Estados Unidos, están ao servicio dunhos intereses determinados, seguramente que están centralizados no Wall Street, non? É de que responden a uns intereses concretos e determinados. Pero non solamente en nós, en todo, tanto en América como en calquera país do mundo, é dicir, o que chaman hoxe a clase política. Non existe tal clase política. O que pasa é que hai un problema que aqueles que desempeñan unha función política se hai a tentación de converterse en casta. É dicir, eles están ao servicio duns determinados intereses, pero despois xa resulta que abandonan os intereses da clase que están representados e se convirten a defender os intereses de casta. E vou explicarlo tranquilamente. Mira, cando eu era diputado no Parlamento de Galicia, a pouco máis hai tiros cando o Partido Popular pretendía crear ese plus vitalicio de destino para os ex altos cargos. A pouco máis hai tiros. E entón a cousa quedou aí. Pero resulta que despois hai un goberno bipartito no que participa o nacionalismo tamén, e resulta que esa medida saíu aprobada. É dicir, que respondía a uns intereses de casta e non aos intereses de clase. A min algúns individuos vieron onde min chorando cando comprobaron de que eso estaba apoiado polos nacionalistas. Ben, esta é a casta política. Así que a finalidade do nacionalismo é a creación de conciencia nacional e hai que non se pode subordinar a casta o que son os seus principios. E bueno, ven aquí, é necesario recalcalo, ven a política electoral. A política electoral, que hai unha crisis, efectivamente. Crisis que é dicir, ten unha incidencia importante a partir do ano 2005, non? Do ano crisis do nacionalismo. Se perde, bueno, primeiramente era 2001 se perden, bueno, efectivamente empeza un declive aí, pero declive importante é no 2005 cando se perden 4 diputados, un por cada unha das provincias. A situación nos atopamos actualmente. E entón a pregunta que se fai todo o mundo é a seguinte: medios para gañar o electorado. Señor, leamos a Marta Janéquer outra vez, porque desde logo mentes máis lúcidas dentro da esquerda coido que é das máis importantes. Eu acórdome sempre dela cando despois do 25 de abril do ano 1974, alí en Portugal, ao lado da estación de Santa Apolonia, Que é onde se reunía, primeiramente discutían alí de fútbol, igual que na Fonte de Canaletas en Barcelona, que discutían de fútbol, e pois xa pasaron a discutir de política. Pois alí empezaron a discutir de política. Iba un señor cun libro de Marta Mané que le vais durar. Hai que ler esto, que é o que importa. E dicía outro señor, bueno, este xe o patrón, non, o patrón.